Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, que hoxe chega cargado de asuntos que comentar. Antes de avanzalos, e como é costume, saudamos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e os que o fan a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Como dicía, hai hoxe unha morea de noticias de interese. A primeira, que imos poñer en riba da mesa a imputación do alcalde de Santiago na operación Pokémon. O popular Ángel Currás terá que declarar ante a xuíza que leva o caso dentro de 2 semanas, o vindeiro día 17. E hoxe tamén é noticia esa querela da Fiscalía contra o expresidente da Deputación do PP de Ourense, José Luis Baltar, acusado de prevaricación por contratar supostamente a dedo a máis de 100 persoas relacionadas co PP antes do último congreso provincial do partido, hai 3 anos, no que deixara a presidencia e fora sustituído polo seu fillo José Manuel Baltar. E a marche deso, pois falaremos, como non, de como se presenta este 2013 no económico e no político. Hoxe sentan a mesa do Faladoiro a xornalista María Méndez. Que tal, María? Moi ben, gracias, Benvida. Susana. O profesor da Universidade de Santiago, Xesús Veiga. Que tal, Suso? Moi ben, Benvido tamén. encantado de estar aquí. E saudamos tamén a Ramón García Argibay, que é informático e diplomado en Relacións Laborais e concelleiro do Partido Popular en Ames. Hola, Ramón. Hola, moi boas. Benvido tamén. Bueno, Moitas feliz ano gracias. aos tres. Igualmente. Alégrome de ver que non estades arresfriados como a min. Espero que a distancia que hai entre nós sexa suficiente, para que saíades daqui tal e como viñestes. E se non, xa sabemos a quen botar a culpa. Bueno, pois eso, pois terei que asumilas. Bueno, temos que empezar falando, por suposto, do protagonista da xornada, Ángel Currás, imputado na operación Pokémon, o alcalde de Compostela, que esta tarde ofrecía unha rolda de prensa de urxencia na que dicía que está absolutamente tranquilo, que é inocente, que toda a documentación que se lle pediu está a disposición pois, da xuíza que leva o caso. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos na mesa. Por supuesto, la absoluta seguridad de que allí estaré para colaborar, desde luego, con la justicia y con la máxima transparencia en todo lo que yo pueda aclarar, ¿no? Entonces, por eso quiero comparecer, desde luego, en Lugo con la máxima tranquilidad. Desde luego, estoy convencido de que soy inocente y confío en que todo se aclare, desde luego, y que se aclare y que se resuelva cuanto antes, ¿no? He dado, por otra parte, y también quiero que lo sepan, instrucciones a todos los responsables municipales para que toda la información que ha solicitado en los últimos días la jueza en relación con lo que se está investigando, que se facilite con la mayor diligencia de toda la información que existe en los archivos municipales. Mire, hay un código ético en el partido que está claro, creo que se habló de él el secretario general, además, incluso matizando algunas de mis palabras, y yo creo que, bueno, a ello me remito, ¿no? Bueno, pois eran as palabras de Ángel Currás nesa rolda de prensa que ofrecía esta tarde no Pazo de Raxoi, logo de que se coñecera esa noticia, daquele xa informara, por certo, o presidente da Xunta do Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Bueno, pido vos unha reflexión para comezar, non fala el de dimisión, pero eu sí que vos quero preguntar se credes que debe dimitir Ángel Currás unha vez imputado ou sería cuestión de esperar a ver como se desenvolven os acontecementos. A ver, quen empeza? María, por exemplo, para ter a visión xornalística. Bueno, eu por manter a coherencia, porque senón sei que aquí teño un crítico na izquierda que me vai a recordar, é verdade que eu sempre dixen que se hai unha imputación ten que haber unha dimisión, dado que os políticos deben ser unha exemplaridade moitísimo máis alonxada que calquer cidadano. Por tanto, eso se debería ser. É verdade que parece ser que o Estatuto do propio Partido Popular establece que si podría haber dimisión en caso de que, ademais de imputación, hai algún tipo de cargos, non? Entón, supoño que estará xuxeto a esa disciplina e que os días que veñen, pois algo nos dirán ao respecto. Pero, bueno, eu en principio creo que este tipo de acontecementos, hoxe pola tarde leía un informe de que neste ano, bueno, no ano que acaba de rematar, hai 300 casos de políticos imputados en España. Bueno, creo que a desafección cidadana pola política xa é máis que suficiente, por tanto, vamos a tratar de que en fin, de que as cousas queden o máis limpa posibles e que os políticos non gocen nin siquiera de a máis mínima sospeita, non? En todo caso, imputación non quere dicir nada, non? Quer dicir, hai que manter o principio do respecto á presunción de inocencia. Por suposto, digo. Xa, sí, desde o punto de vista xurídico, evidentemente, non significa unha condena en firme da persoa que resulte imputada, eso é así, no terreo da técnica xurídica, non?
Aquí o que ocurre é que neste, en outros casos, está en riba da mesa o problema das responsabilidades políticas. Por así decirlo, establecer cal é a raya ou a liña que, unha vez cruzada, debe motivar ou debe exixir unha asunción de responsabilidades políticas que non presupoña unha asunción da culpabilidade xurídica, sino que sexa unha demostración de pedagogía ante a cidadanía, porque as acusacións que se fan sobre ese cargo público digamos, son demasiado contradictorias co propio exercicio desa responsabilidade. Entón, o día 17, o señor Currás comparecerá diante da Xuiza. Veremos se a Xuiza nese momento mantén a imputación, ou fai, mellor dito, formaliza a imputación ou non, porque o mellor resulta que non a formaliza. Se a formalizara, eu sí creo que sería conveniente que presentara a dimisión. E en todo caso, digo unha cuestión en relación ás súas declaracións, a do señor Currás, que é o que máis confuso me parece a min, e cal é o código ético ahora mismo do Partido Popular neste terreo? O código ético na práctica, porque, claro, o Partido Popular, por exemplo, ten pedido a dimisión do señor Blanco, o exministro, ten pedido a dimisión, pediu no seu momento a dimisión do alcalde de Ourense, que dimitiu, Francisco Rodríguez, pediu tamén a dimisión de Orozco, do alcalde de Orozco, que non dimiteu. Entón, claro, se tú pides a dimisión dos demais ante unha imputación, pois tú tens que, digamos, practicar a mesma, a utilizar a mesma vara de medir cando te sucede a ti, ou tamén outro caso, o alcalde de Boqueixón foi, digamos, convidado a dimitir, de feito dimitiu do seu cargo, precisamente na mesma operación Pokémon, e era do Partido Villé, do Partido Popular. Santiago non é o mesmo que Boqueixón, pero claro, entón aquí hai un problema. Se non se aplica a mesma vara de medir a todos os casos, chegaríamos a unha conclusión que alguén administra, algún dirixente político, o máximo dirixente político dunha organización, administra a mediciña, digamos, administra o uso das responsabilidades políticas. Para ti sí, para ti non, en virtude das convenencias partidistas. Eso sería o peor exemplo que se lle pode dar á ciudadanía. Bueno, fala Suso Veiga do Código Ético do Partido Popular e o mellor Ramón tamén nos pode tamén clarificar, non? Algo sobre este asunto e sobre este caso tamén en particular, a túa impresión. Sí, bueno, creo que o que hai que facer é ter unha máxima prudencia polo menos hasta o día 17, porque eu creo que empezar a falar hoxe de que o alcalde de Santiago ten que dimitir cando menos é unha falta de prudencia considerable. E eu non estou de acordo con ese tipo de situacións, porque casos hai nos que hai persoas que foron chamadas por algún xuiz e despois non se lle puse ningún tipo de medida cautelar, polo tanto, non creo que sexa necesario. E aí é onde está o Código Ético do Partido Popular. O Partido Popular creo que está moi claro onde ten a línea e esa línea marca precisamente se hai medidas cautelares ou non hai medidas cautelares unha vez que se fai a declaración ante a xuiz, neste caso o día 17. A mí non me cabe a ninguna dúbida de que o alcalde de Santiago vai salir airoso desto, non me cabe ninguna dúda, pero polo menos o que temos que ter, aínda que sean políticos, creo que é unha certa prudencia, porque cando se fala de que hai 300 casos de políticos, etc., parece que son moitos, e evidentemente son moitos, 200 serían moitos, 100 serían moitos e 50 serían moitos, pero se temos en conta que hai miles de políticos neste país, miles de concelleiros, centos de diputados ou miles de diputados, creo que se falamos de 300 casos son moitos, evidentemente, tolerancia cero con a corrupción e con isto, efectivamente, pero creo que nesta época na que vivimos a clase política que sí, que ten moita culpa do que está pasando, pero non son os únicos culpables e moitas veces tendemos, e todos os partidos políticos o facemos así, non? E iso é unha autocrítica que debemos facer a mirar que a clase política, esa clase política con que non estou moi de acordo en chamar de clase política, non? E, polo tanto, creo que, bueno, na situación na que se atopara mesmo o alcalde de Santiago, evidentemente non é cómoda, pero eu creo que o que hai que facer é ser moi prudente, polo menos hasta o día 17, e despois do día 17, pois habrá que sacar algún tipo de conclusión. Non sei se Suso vai apuntar. Aquí hai un problema, porque aludes ás medidas cautelares para entendernos, o que queres decir, digamos, se eres imputado e impoñen unha fianza. Quero decir eso, porque, digamos, pode haber dúas situacións.
ao señor Currás podenlle pasar tres cousas. Primeiro, que non resulte imputado, polo tanto, nada, libre de calquera imputación. Segunda opción, que resulte imputado sin fianza, polo tanto, está en liberdade con cargos dos que sexan. Liberdade con cargos non, oye. No, é liberdade con cargos. Si está imputado, ten uns cargos, é dicir, pode dicir usted, a xuíza, vostede está imputado, imaginémonos, de tráfico de influencias, de soborno, do que sexa, e o que pasa é que non considero necesario impor ningún tipo de fianza. Digo porque outros casos sí houbo imposición de fianza. Por exemplo, o alcalde de Ourense, o alcalde de Boqueixón, houve unha fianza maior ou menor a outros concelleiros de Ourense. Bueno, hai un señor Liñares de Lugo que está na cadea, vamos, ni siquiera está en liberdade e ten cargos tamén. E a terceira posibilidade é liberdade con fianza, pero con cargos, por tanto, e confianza, ademais. Entón, claro, eu creo que en canto hai imputación de algo, a mí particularmente me parece, claro, eu son moi exixente, eu son partidario de que sexa exixente, e sei, de antemán, que seguramente esta exixencia que eu defendo, e que concreto neso, en que se hai unha imputación por delitos que teñen que ver, presuntos delitos que teñen que ver coa propia exercicio da responsabilidade política. Non estou falando dunha multa de tráfico por estar mal aparcado, ainda que hai que dar bo exemplo, pero digamos, non estou falando deso. Eu creo que é necesario abandonar o cargo. Sei que é moi exixente, son consciente de que poden pagar algúns xustos por pecadores, pero eu creo que é necesario recuperar unha certa confianza que hoxe está perdida entre os representantes políticos e os representados. E isto é un asunto que requerirá tempo e que requerirá medidas que, ao mellor, hoxe nos poden parecer excesivas, pero que, dende logo, seguramente contribuirá que, ao mellor, dentro de un par de anos ou dentro de 3, digamos, bueno, xa non está a cousa tan mal en materia de desafección entre os representantes políticos e aqueles que os votaron, porque, no fondo, estamos falando dese problema. María e Ramón. Non sei... No, bueno, vamos a ver, o da desafección está relacionado directamente ca situación da crisis, non? Eso eu penso que é así, evidentemente, cando estamos na situación que nos topamos económica e donde cada vez que sale un político imputado, evidentemente se fai todavía máis grave a situación, non? Se toda a situación económica no noso país fora como fai 10 anos, pois probablemente pasaría máis desapercibido. Desde logo, eu creo que por presentar a dimisión a xente non vai a confiar máis nun político. Eu creo que non está relacionado, non hai esa equivalencia. Dimisión non equivale a confianza. Eu creo que confianza é cando un político demostra na súa labor día a día a xestión e que é capaz de sacar tal ou cual proxecto adiante. Aí sí que se gana ou se perde esa confianza. Porque un político dimita, a xente non vai a ter máis confianza. Me remito ao de antes. Creo que é moi importante a prudencia e creo que os partidos políticos, todos en xeral, todos, sin excepción, debíamos facer un exercicio de reflexión a hora de xuzgar, entre comillas, xuzgar a alguén antes de que o xuiz, que o que ten a potestade de facelo, tome algún tipo de decisión. E no caso que nos ocupa ahora do alcalde de Santiago, pedir a dimisión, eu insisto, para mí é unha falta de prudencia. Despois do día 17, pois veremos o que pasa, pero de momento ata agora non creo que se arreglara absolutamente nada, nin confianza, nin ninguna outra cuestión, se hoxe presenta a dimisión por algo que todavía está sin definir, sin determinar e sin saber a donde se vai a chegar. Desde logo Orozco non o fixo e xa lle dixo que non o ia a facer, vamos, desde o primeiro momento. María, sí. Bueno, en calquer caso, eu dou por suposto que se o xuiz fai este tipo de actuación de, digamos, imputar a unha persona que, por suposto, por adiantado, vaya toda a presunción de inocencia, que así é evidente que o ten que ter, pero, evidentemente, se o xuiz o fai, evidentemente, hai unha leve ou unha sombra de sospeita. Eu entendo que os políticos no seu exercicio da política non deben estar suxetos a ningún tipo de sospeita. Por tanto, se o están, aínda que despois, evidentemente, se aclare ou se clarifique que non ten que chegar a ningún tipo de culpabilidade, se algún tipo de sospeita hai, evidentemente que sí vai a influir na imaxe que ten
os ciudadanos con respecto aos políticos. Que si ben é certo que se ven agravado por a situación económica nestes momentos, sobre todo porque entende que os políticos non están dando respostas ás miles de demandas que teñen ou aos miles dos problemas, si ben é certo iso, tamén é certo que estes casos continuos e constantes, que 300 son moitos, evidentes, moitísimos, porque é que non tiña que haber ningún. E non o digo eu, é que incluso a Comisión Europea xa algunhas veces exhortou ao Goberno de España a facer e a aplicar medidas contra a corrupción. Supoño que isto xa, vamos, é unha cousa xa manida e dita que figura nos informes internacionais como un país, en fin, con un altísimo nivel de corrupción, etc. etc. Por tanto, non que sean moitos nin poucos. É que, por desgraza, neste país estamos a repetir episodios constantes vinculados a este tipo de actuacións que, evidentemente, os cidadáns ten moito que decir. E non pasan desapercibidos e non deixan de importar. Importan moito. Máis do que ti que pensas. Non, importa moito, teño claro. De feito, dicen que 300 eran moitos, 200 serían moitos, 50 serían moitos. Quero dicir, tolerancia cero, que se suele decir con este tipo de situación. A cuestión é, que pasaría se hoxe o alcalde de Santiago dimitira e o día 17 a xuiz lle di, no, pode usted marcharse tranquilamente? Que pasaría? Eu creo que cando menos sería unha injusticia inmensa, porque estamos falando de 15 días ou 12 días escasos que faltan para que tome esa decisión, ese xuizo, esa xuiz en concreto. Por lo tanto, creo que a sombra é eso, sombra, pero detrás das sombras normalmente sempre hai luces, e o que hai que ver sempre é se a luz é maior que a sombra, porque pode ser que ao mellor algunha bombilla este desenchufada e non dé suficiente para saber se esa alumbra ou non alumbra o que ten que alumbrar. Por lo tanto, eu creo que nunha cosa estou de acordo, hai que mirar onde hai que poñer esa línea, cando hai que dimitir e cando non hai que dimitir. En eso sí temos que poñernos de acordo todos, pero eu creo que sería injusto, insisto, injusto, votar hoxe unha sombra sobre alguén, sobre un político de calquer tipo. Non, non se lle vota, alguén lle votou, que é digamos que é unha persoa autorizada, un xuiz. Pero que 15 días despois digan, ou 12 días despois digan, non, usted pode marchar tranquilamente, que usted non fixo nada e está libre de todas as sospeitas. Cando menos sería injusto. Igual houve un malentendido. Eu non defendo ou non dixen que deba dimitir hoxe. Non, eu digo que hai que agardar a comparecencia en sede xudicial. Si como consecuencia desa comparecencia o señor Currás ficase imputado, ainda que non houbera ninguna fianza polo medio, no meu criterio debería presentar a dimisión. Pero, evidentemente, nese momento, non agora. Agora está citado como imputado a declarar. Entón, evidentemente, primeiro se ten que defender él e calquera persona. En todo caso, temos aquí un problema de dificultade de dimisión dos cargos políticos. Hai un exemplo recente. Viña nun xornal 2 diputados da Asamblea de Madrid o outro día que foron cazados, digamos, entre aspas, por un fotógrafo xogando na Asamblea de Madrid, mentras se discutía un tema tan importante como o problema da sanidade, que ten sido obxecto de polémica social intensa na Comunidade de Madrid. E para ti era motivo de dimisión, entón? Para mí era motivo de dimisión e non hai ningún delito, ningún tipo de... Ti como deputado non andabas nunca xogando as palabras cruzadas, non? Ni nada disso. Eu podía o mellor non estar á altura das circunstancias e realmente, si en ese momento... Es que o problema é que sale nun medio de comunicación e hai moita xente, millóns de persoas que están vendo unha foto de 2 parlamentarios que dicen, pero como estes señores en ese momento, cando está discutindo isto, digamos, é unha mostra de frivolidade que para min requeriría nestes tempos que corren un exemplo dese tipo, de decir, oiga, mire, a frivolidade non ten nada que ver ca prevaricación, co cohecho, co tráfico de influencias. Non, é outra cousa. A frivolidade de vez en cando, por a condición do ser humano, acometa e non pasa nada. Pero por eso digo, pero eu prefiro, pero aquí hai moi pouca dimisión sin que ande polo medio os xulgados. Aquí parece que só se empeza a pensar en dimitir se un está metido nun proceso. Bueno, pois mal feito, o sea, mal feito, non, aí hai que facelo tamén, pero oiga usted, que se poden cometer despropósitos en materia política que exixen unha dimisión e nada máis, non pasa nada. E que lle pasa a estos señores por... Bueno, eles perden o escano, bueno, son sustituídos por outras persoas. É unha falta de compostura, non un despropósito político, non? Sí, pero é unha falta de compostura que me parece que feriu a sensibilidade de moita xente, seguramente. Iso seguro. Que tiña que tener algún tipo de acción disciplinaria, interna, etcétera, etcétera. Pero a mí me parece que non é suficiente neste momento. É dicir, que ademais das disculpas require este tipo de medidas para precisamente buscar esa confianza que antes
refería. Sí, además de serlo hay que parecerlo, ¿no? Que dicen. Pero bueno, quiero decir que es cierto lo de las dimisiones, los cargos públicos son reacios a dimitir, pero yo creo que son reacios a dimitir por muchos motivos, y uno de ellos pues probablemente sea que hay cierto sector de la política que está muy profesionalizado. Entonces yo creo que es una de las cuestiones que en el futuro habrá que despejar. Si echamos un vistazo a los políticos que están ejerciendo hoy en día en nuestro país, sea del partido que sea y sea en la comunidad o en la administración que sea, veremos que está lleno de gente que son casi profesionales o sin casi profesionales de la política. Yo creo que es algo con lo que habría que luchar. Por lo tanto, creo que esa es la clave, porque una persona que después de su vida política tiene su cocido, o tiene su profesión, o tiene su vida montada, pues no creo que tenga demasiado apego al tener que presentar o no esa dimisión. Yo creo que la clave tiene que ir por ahí, independientemente de que no está bien que se esté jugando una partida de no sé lo que estaban jugando en un parlamento, pero bueno, se puede interpretar incluso como mandar un mensaje o mandar algún tipo de cuestión, ¿no? No deja de ser una cosa de forma, o estar mal sentado, o bostezar, o cerrar los ojos en un momento determinado. Evidentemente, insisto, la clave es en la situación económica en la que estamos, donde cada vez nos vemos reflejados diciendo, mira, yo lo estoy pasando muy mal y hay alguien ahí que está ganando un dinero importante y tiene un trabajo, entre comillas, cómodo, porque muchas veces se tiende a pensar que el trabajo de los políticos sí es cómodo, cuando yo niego la mayor. No es cómodo, es un trabajo al que estás dedicado 24 horas al día, 365 días al año. Y bueno, evidentemente ahora está mal considerado por lo que hablábamos antes. Si esta situación económica fuera otra, desde luego no estaríamos hablando de este tema tanto, por lo menos, como lo que estamos hablando ahora. Bueno, o que non ten que pensar en dimitir é José Luis Baltar, o expresidente da Diputación de Ourense e do Partido Popular nesa provincia, que coñecíamos hoxe pois obxecto dunha querela por parte de Fiscalía por un presunto delito de prevaricación relacionada pois ca contratación de máis dun cento de persoas supostamente relacionadas co PP pouco antes dese congreso provincial que se celebrara na provincia e no que fora elixido presidente o seu fillo, José Manuel Baltar. Bueno, como dicía un diario digital por aí, acusado de enchufes masivos, non? Que é así algo moi gráfico para que a xente o entenda rapidamente. Bueno, pídovos unha impresión sobre ese asunto. A miña primeira reflexión que me fago eu, non? Falamos de algo que pasou hai 3 anos, non? Parece que demasiado tempo, non? Se alongan estas cousas, digo, demasiado tempo, se coñecen demasiado tarde, chega un pouco tarde, non parece? A ver, María, Suso e Ramón. O que había que preguntarse por que chega tarde. Realmente eu non sei cando foi presentada foi presentada agora, non? Pero creo que había unha demanda previa xa. Unha denuncia do Partido Socialista. Exactamente. Entón, non sei que pasou neste proceso, non sei se é unha cuestión de forma, de contido, de procedimento, non sei, pero bueno, despois de 3 anos evidentemente. Pero aínda así, aínda que sexa con efecto retardado, eu coido que si eso diuse e queda demostrado unha vez máis, por suposto, sempre da presunción de inocencia por diante, pero si eso queda demostrado, evidentemente, aínda tarde, está ben que os ciudadanos sepan a que tipo de prácticas moitas veces xogan os políticos na súa actividade para, digamos, colocalo no posto que lle corresponde, aínda que sea posteriori, que evidentemente non vai a desplazalo de ningún cargo, non vai a tener ningún tipo de máis responsabilidades, non creo que teña. Por tanto, aínda así, pero é bo ubicar a xente e darlle un xuízo que lle corresponde, eso é evidente. Prácticas que non digo que ocorriran, pero sí que a xente dá por feito que ocorren, non? A xente considera isto como casi que normal, non? Que os políticos fan iso, non? Pero que o caso da política ourensana é un caso singular na política galega. Ourense para mí é un sitio distinto, políticamente falando, porque eu creo que hai unha convicción amplia en sectores sociais, non digo ali, na provincia, pero logo fora dali, de que hai prácticas da familia Baltar, vamos a dicirlo así, que leva moitos anos hexemonizando a representación política, sobre todo na Diputación, que, desde logo, non se compadecen, na miña opinión, co que debía de ser unha política transparente, unha política de igualdade de oportunidades, respetuosa digamos, coas normas éticas básicas, non? Que ocorre? Tamén hai que recoñecer que reiteradamente o señor Baltar, non sei como é o pai e despois fillo, pero digamos o señor Baltar recibiu a maioría dos votos nas distintas convocatorias electorais. Eu recoñezo esa circunstancia que certamente lamento, e porque revela que non houbo nunha maioría de votantes da sociedade desa
circunscripción ourensana a suficiente sensibilidade nesa materia. Eu, o que sí, agora estamos ante unha actuación fiscal con proyección judicial. A mí me sorprende un pouco, eso sí, a demora da Fiscalía ourensana en emprender algún tipo de accións judiciais. Tendo en conta que esa mesma Fiscalía e ese mesmo fiscal emprendeu rapidamente unha acción contra, en aquel caso, uns concelleiros do BNG no Concello de Ourense, en base a un chamado caso dos paneis. Eso acabou na audiencia, foron absoltos, parece ser que a Fiscalía pretende recurrir esa sentencia, pero en aquel momento houve unha gran dilixencia por parte da Fiscalía na actuación contra unha forza que dentro da esquema político ourensano é de menor representatividade que o caso do Partido Popular de Ourense. E agora tardou, pero en fin, máis vale tarde que nunca. A ver, Ramón. Bueno, eu creo que chega tarde, non? Eso está claro que temos todos esa impresión e eu teño a sensación de que, bueno, o que habría que preguntar é por que agora e non antes, e o que habría que decir e o que eu penso é que a máxima de que se fixo algo que pague, eso está clarísimo, e o tempo pois quitará e pondrá razóns. Se abrirá un procedimento aquí que a ver en que deriva, no seu momento non se lle fixo caso, a esa denuncia... Se desestimou, sí. Exactamente, se desestimou, e, bueno, ahora volvemos outra vez ca mesma cuestión. Bueno, habrá que esperar, habrá que apelar a prudencia outra vez, a Fiscalía, era o que fala Suso, co tema da Fiscalía, e se ao final se demostra que algo hai, pois entón terá que pagar, e se non, o que habrá que facer é deixar claro unha vez por toda que o nome desta persoa, neste caso o expresidente da Diputación de Ourense, pois ten que quedar limpio, porque xa estamos un poquinho cansos de estar a voltas sempre cos mesmos temas, despois de 3 anos de estar falando desta cuestión. Por lo tanto, o sistema judicial tamén algo habrá que reproxarlle, non só aos políticos, sino ao sistema judicial deste país que moitas veces chega tarde, mal e arrastre, e moitas veces as conclusións pois non son as millores para quitar, como neste caso. O sistema judicial penso eu que din que a culpa é evidentemente dos políticos tamén. O final sempre chegas... Agora co tasazo vai se desatascar todo nos xulgados, Eso é a parte boa do tasazo judicial. Creo que está nunha sensación, que é unha das cousas que máis me doi, porque eu coñezo... Todos con brevidade, Eu coñezo moitísimos políticos, sobre todo políticos da vida municipal, que é na que me desenvolvo eu agora mesmo, que independentemente do color son moi traballadores, se dedican moitísimas horas, e me parece unha tremenda injusticia xuzgar o todo pola parte. Nadie pon en duda. E entón, cando, bueno, a mí me gusta decir as cousas, creo que con suficiente claridade para decir que eu niego que os políticos sexamos todos iguales. E é máis, non somos todos iguales, sino que nos partidos políticos sempre vai haber algún caso independentemente do color, non está relacionado nin co color, nin co partido político, nin ca profesión, nin con nada, está relacionado ca persoa. E a persoa, bueno, pois por suerte ou por desgracia, mas ben por desgracia, hai momentos de debilidade en que cometen erros, independentemente que sean políticos, albañiles, médicos, economistas ou periodistas. Sí, pero... Entón, como que hai unha judicialización excesiva da política, na miña opinión, pois ao final acaba vendo unha especie de toma e daca entre políticos e xuíces, ou políticos e fiscais. Bueno, o poder judicial é un poder encargado de controlar os outros poderes, é un poder autónomo, independente, entón esa é a súa función, e os outros teñen a súa... Non digo que voto de menos é justamente, como dixen antes, a existencia de códigos éticos claros, transparentes ante a ciudadanía, asumidos polos partidos políticos e postos en práctica. Máis dimisións sin recurrir ao xulgado por cuestións que dice o que a falla paga, pero o que contou unha mentira. E na política míntese, sábese, e parte casi é inevitável mentir, bueno, pero a quen o collan nunha mentira, pues debía de existir un clima social que dixe, non, usted non debe seguir aquí, igual que en Alemania, claro, eu non quero poñer, igual que en Alemania xa levan 2 dimisións por 2 ministros, ou por menos un ministro de defensa, que copiou a súa tese de doutoramento. Bueno, pero sería impensable, non? Aquí sería totalmente impensable. Pero a dimisión é un exercicio sano da democracia, non pasa nada. Pero por que dimite ese señor? O que pasa é que, claro, tes moita razón cando falas da profesionalización do sector. Pero por que dimite ese señor en Alemania? Porque eso é un engano. É dicir, ese señor contou unha mentira en a súa tese de doutoramento. Entón, na sociedade alemana non se tolera que un representante público conte unha mentira. E aquí sí.
Aquí sí, eso é verdade. Este é o problema. Daí a judicialización da política, evidentemente, Bueno, porque se tolera bastante. Temos que facer unha pausa para a publicidade e a voltimos falar de como vedes este 2013 que vimos de comezar. Será logo dun pequeno descansiño no Faladoiro.